A través das 14 testemuñas de hoxe intentáronse reconstruir os últimos pasos de Diana Quer antes de atoparse con José Enrique Abuín. Os primeiros en declarar foron os dous amigos que tiveron contacto con ela antes de desaparecer. Por videoconferencia dende Madrid, Nerea contou como foi a súa despedida na madrugada do 22 de agosto. Podemos decir que no era una persona miedosa, que era valiente, que no sentía, no percibía el riesgo ni el peligro. O era miedosa, timorata, temerosa. ¿Cómo la podría calificar usted? Pues la podría, pues como una adolescente de 18 años que a las alturas a las que estamos, pues a todas las mujeres nos da miedo ir solas por la calle, pero es lo que nos toca. Pola súa banda, Jorge recordou a última conversa que mantivo con Diana por WhatsApp antes de que se lle perdera a pista. Y a las 2 de la mañana o así me empezó a hablar diciendo que ya volvía a casa. Entonces me dijo que tenía poca batería y ya poco después, a los 5 o 10 minutos, es cuando me dijo que un gitano la está hablando, gritando, y yo la pregunté qué la decía y ella me dijo que le decía: "Morena, ven aquí". Cuando me dice eso, pues sí, es como que la noté con miedo, pero uno nunca se imagina esa situación. O teléfono móvil de Diana foi localizado o 27 de outubro de 2016 debaixo da ponte de Taragoña. Hoxe na sala declarou o mariscador que o localizou, que asegurou que ninguén manipulou o terminal antes de que o entregara á Garda Civil. Primeiro collino, vino e valorei, pensei que podía ser. Claro, como estaba a punto de rematar a miña xornada laboral, depositeino no capacho porque non teño bolsillos pa guardalo, traballo con neopreno, e depositeino no meu capacho, e despois salín para fora e xa despois entreguei. Despois comezaron a pasar pola sala os feirantes que estaban citados para a xornada de hoxe. A través dos seus testemuños intentouse recrear as condicións da zona na que se puido producir o encontro entre Diana e o Chicle. Ademais, ningún deles notou falta de gasóleo dos seus vehículos. Recordemos que José Enrique Abuín asegurou que estaba nese lugar para roubar combustible. ¿Notó que le faltase gasoil? No, ya lo declaré de la otra vez que no noté que me faltase gasoil. ¿Y sabe si algún compañero de los demás feriantes que estaban apostados aquella noche allí, entre ustedes hiciesen algún comentario de: "Pues alguien me ha forzado la tapa, he notado que No. me falta algo"? A última rapaza en declarar tamén o fixo por videoconferencia dende Madrid. O seu testemuño serviu para situar a Diana no punto e hora no que se cree que estaba antes de ser abordada polo Chicle.